Comeza o curso escolar e os alumnos teñen que escoller as materias troncais opcionais que queren impartir. No segundo curso de Bacharelato de Artes hai tres opcións: Artes escénicas, Cultura audiovisual e Deseño. Destas tres materias, os escolares teñen que escoller dúas. Catro alumnos deste centro pontevedrés decidiron elixir Cultura audiovisual e Deseño, pero cando comezaron as clases déronse conta de que estas dúas materias cursábanse simultaneamente. Ante esta problemática, o instituto ofreceu unha solución. Hablamos con el centro en buena disposición, nos dijo que en el San Clemente, en Santiago, que dan la clase online de cultura audiovisual, de hecho que están preparados para eso. Entonces, bueno, pues aceptamos que hicieran esa clase, esa asignatura online, o sea, con eso, con lo que conlleva. Y les facilitaba la biblioteca, les facilitaba todo. Entonces, contentos. Esta non era a primeira vez que acontecía algo similar e que os alumnos deste centro optaban por esta opción para seguir co seu curso escolar. Así e todo, nesta ocasión o inspector de Educación rexeitou esta posibilidade e ofreceu outra. Entonces nos da la solución. 2 horas una asignatura, 2 horas otra. O sea, pierden siempre 2 horas. Y las otras horas las rellenarían en esas horas libres trabajando en la biblioteca, con el aula virtual. Pero esta opción non é viable, xa que a metodoloxía de traballo da profesora que imparte cultura audiovisual non é compatible con este formato. Por iso, a comunidade educativa tratou de poñerse en contacto con César Ares, o xefe territorial de Educación en Pontevedra. Estamos en el punto de que hemos hecho un recurso de alzada a la denegación de la inscripción de la asignatura Cultura Audiovisual en el San Clemente. Nos hemos puesto en contacto con César Ares, que es el jefe territorial. Bueno, llevamos 20 días, aún no hemos conseguido hablar con él. Hemos mandado correos. No, sí, nos contestó ayer. Contestación que supuestamente tendría que ser de César Ares y es de su secretaria. Y no soy estimada señora, soy la madre de una alumna que estamos reclamando los derechos. Tras este feito, a comunidade educativa púxose directamente en contacto co conselleiro de Educación, Román Rodríguez, pero aínda non tiveron resposta. Que nos den una solución y que no corten las alas de las ilusiones de nuestros hijos. Esta situación está a xerar graves problemas para o alumnado. Por iso, os pais e nais dos estudantes afectados piden ao conselleiro de Educación que ou ben lles deixe mudar a súa matrícula ao Instituto da Xunqueira 1, onde tamén se imparte o bacharelato de Artes, ou ben lles permita cursar a materia de Cultura Audiovisual de maneira online no Instituto San Clemente. Que no sea cabezonería por parte de ellos y que seguiremos, evidente, mandaremos más correos, seguiremos pues hasta el final y al final pues serán los resultados y también saldrán, claro.